este acto no Centro Internacional de Prensa que convoca a editora Ézaro Edicións para mostrarnos este libro do coñecido escritor, político, e eu lle digo sempre mariño mercante, Alfredo Conde, sobre a súa vida ou a súa biografía. Está acompañado, Alfredo Conde, de Xaquín Fernández Leiceaga, profesor de económicas, tamén político. Todos son coñecidos de sobra por todos vostedes, por Tito Lorenzo Prieto, catedrático de Historia e académico, por Pedro Puy, diputado e profesor de Dereito, e por o xornalista de raza e coñecedor da transición en Galicia e do Estatuto da Constitución do Estatuto de Autonomía, que é Lois Caeiro, que foi director xeral da Televisión de Galicia. Con isto, eles comenzará un pequeno debate e unha pequena tertulia entre todos, e eu paso a un segundo plano, de decir que agradecemos esta convocatoria de Ézaro aquí no Centro Internacional de Prensa, que, como saben, é ou pretende ser a Casa de Xornalistas e o Gabinete de Comunicación da Sociedade Civil Compostelana e Galega. Sin máis, Alfredo Conde ten a palabra. O Lois Caeiro. O do final. Eu viña aquí para presentar e non vou renunciar. Achego o mico. Xa fixe as presentacións dos presentes don Pastor Lorenzo e van a intervir por orden alfabético. Leiceaga, Prieto e Puy. O que eu podía ter dito do libro díxeno por escrito xa hai uns meses. Únicamente, xa que me sentei aquí, facer un apuntamento. Creo que é importante que quen tiveron protagonismo maior ou menor e teñen na vida política, na vida pública dun país, da vida cultural, deixen memoria que é a súa verdade, non ten por que ser a verdade, collamos a don Antonio Machado, tu verdad, non, la verdad, vamos juntos a buscarla. Bueno, pero para buscar esa verdad fai falta a contribución individual de cada un. Non somos un país moi amigo, creo, das memorias, do tempo da transición do proceso autonómico en Galicia, así, Ceferino, Mella, e vou parando, non hai moito máis. Por tanto, eu creo que hai que valorar como un aporte importante o que fai Alfredo Conde, despois a propósito de Fraga, a propósito do literario, agora a propósito do político, que é unha contribución, logo os historiadores, como o señor Fernández Prieto, pois contarán a historia, que tamén será a súa historia, con perdón. E nada máis, empezamos polo señor Leiceaga. Bueno, pois nada, moitas gracias por convidarme a este acto. A verdade é que ao principio estaba un pouco sorprendido do convite, teño que dicir, máis que nada pola distancia xeracional, non? Os tres, a parte de Lois que estamos aquí, pois somos dunha xeración que é unha xeración diferente a do autor, non? Eu creo que as xeracións introducen algunha distancia na medida non só por cuestións cronolóxicas, tamén porque un vive os acontecementos de outro xeito. Eu creo que hai claves que algúns de nós non temos moitas veces que explicarnos porque vivimos acontecementos de determinada maneira. E neste caso, eu creo que Alfredo Conde é dunha xeración que viviu de forma moito máis extensa e posiblemente moito máis dura que nós o que significou a ditadura franquista, e ten unhas claves que se perciben ben no libro. Por exemplo, esas referencias ao PC, ao Partido Comunista, que para a miña xeración, por exemplo, son moito menos relevantes. Non tiña a importancia central que tivo na oposición antifranquista nos anos previos. Pero teño que decir tamén que unha vez que me metí no libro, unha vez que aceptei o convite, básicamente porque formaba parte dunha mesa que me apetecía estar,
Unha vez que aceptei o convite e me metí no libro, pois me interesou máis o asunto do que pensaba ao principio, non? Eu creo que ese é un dos méritos que ten o libro. Porque me interesaba? Pois me interesaba por varios motivos, non? Pero un deles foi porque eu creo que o libro está feito, di Kestler nunha autobiografía que publicou agora recentemente en castellano, non? Polo menos completa, di que hai dúas razóns para escribir unhas memorias, non? Unha razón é dar conta dos acontecimentos tan importantes que un viviu, e unha segunda que é para explicar a razón de por que tomou determinadas posicións neses acontecementos, non? E que esas dúas razóns eu creo que están presentes neste libro, e están presentes en doses diferentes. Eu creo que é máis importante seguramente a segunda, pero tamén seguindo o fío de Kestler, eu creo que acerta o autor porque non sucumbe para nada, diríamos, a tentación nostálxica de embellecer demasiado o pasado, non? Senón que conta a veces con crudeza os feitos que viviu e como foron, non? E a verdad que eso tamén é positivo porque ten viveza, ten expresividade e ten, digamos, verdade, ten a súa verdade, pero ten verdade dentro, non? E iso eu creo que o fai moito máis atractivo, pero tampouco sucumbe e a veces hai que ter unha valentía grande para eso, non? A empequenecerse e decir eu non era tan importante eran outros, non, conta o seu papel tal, e a veces, pois, en fin, como protagonista importante dos asuntos, non? Eu creo que para iso hai que ter certa valentía tamén, e iso lle dá, pois, esa autenticidade que eu creo que fai que este libro, pois, teña un valor para explicar un tempo en Galicia, un tempo importante, non? Se podían contar moitas cousas, pero me vou a centrar en dúas que me pareceron de interés personal, máis que outra cousa, non? Hoxe se banalizan as dictaduras, non? E, sin embargo, cando un lee, como ocurre neste libro, vivencias que suceden nelas, pois neste caso a dictadura de Franco, pois comproba que non deberían banalizarse, non? Todo o contrario, non? E me pareceu especialmente relevante o que conta o autor sobre as peripecias do seu pai, non? Que me parece que é unha figura central no libro, nas memorias, non? Cando está e cando non está, non? E que, en certa maneira, o libro está feito para explicarlle ao pai o que fixo Alfredo durante a súa vida política, porque seguramente era importante para o pai, era importante para él que o pai o entendese, non? E eu creo que a figura do pai nese sentido ten unha gran relevancia. Pero a mí me chamou a atención digamos, o ostracismo a que foi sometido como profesional, a imposibilidade de completar os estudos de medicina e o que eso significaba do punto de vista da promoción social e da súa proxección profesional, e que implica a dureza, digamos, dun réximen que non tiña a humanidade, digamos, necesaria para permitir que a vida se desenvolvese dunha forma mínimamente razonable, non? E a distancia que hoxe é manifesta. Ten valor, eu creo, tamén o que conta o autor sobre a súa propia peripecia similar, aínda que noutro ámbito, non? Que eu creo que tamén lle dá, pois, completa, digamos, o que significou o franquismo, porque isto é bastante anos despois, claro, necesariamente, non? E, por tanto, cubre toda a traxectoria do réximen, pero tamén porque, así como no que lle sucede ao seu pai, que é moi duro, non? Cando un o lee, pois dáse conta de que é moi duro, ves a man do réximen, no que lle sucede ao autor, eu vexo máis a man de persoas que tiñan poder nese réximen e que o fan incluso máis alá do que era debido, non? E nese sentido, pois tamén nos pon sobre a mesa como as dictaduras permanecen porque hai un certo consentimento, polo menos dunha parte da poboación e da colaboración dela, non? Bueno, eu creo que este é un tema interesante que está ben tratado, que a mí me interesou, desde logo, e eu destacaría nesa parte pois a figura do pai e a figura especular da aboa, non?
que eu creo que a tensión entre os dous pois explica moito do que é o libro e moito do que é a participación do autor na vida pública e na vida política especificamente, no? O pai son os valores e a vivencia coa avoa a capacidade de adaptarse nun medio hostil, no? E esa tensión eu creo que é interesante no libro, no? E unha segunda cuestión, xa porque hai que ser un pouco breve, no? A segunda cuestión ten que ver coa participación nas primeiras eleccións democráticas, autonómicas, no ano 81, dos 4 prohomes galeguistas que foron nas listas do Partido Socialista, no? Pero non tanto por eso en si mesmo, que eu creo que tamén visto desde hoxe ten o seu valor, no? Nun contexto tan polarizado como actual, pois isto non sería fácil que sucedese, senón por lo que obliga a reflexionar desde a actualidade sobre o que significou e o que pode significar hoxe o galeguismo, no? Como algo diferente do nacionalismo. Eu entendo que o nacionalismo persigue como objetivo central o poder político, no? E en todo caso a loita cultural, que forma parte tamén dese combate, pois está subordinado a isto, no? E o central é a búsqueda do poder político. O galeguismo é outra cousa, porque o galeguismo céntrase na defensa da identidade, da cultura de Galicia, máis culturalista, que se decía naquela época, por iso mesmo máis transversal tamén, e sin duda naquel momento, pois, esa participación tivo un enorme valor, na medida en que contribuiu a crear un marco de xogo e unhas reglas de xogo, un marco, quero decir, as institucións, pero tamén os valores que presidiron boa parte do noso desenvolvemento autonómico, que seguramente non se poden explicar sin esa participación, no? Sin a participación de Piñeiro, de Alfredo, de Benxamín Casal e de Carlos Casares, que eran as 4 persoas. Así como algunha outra persoa que estaba tamén nas listas da Alianza Popular naquele momento, no? Que tamén, Albor en concreto, que contribuiu a isto, no? Bueno, quizás a miña dúbida é, visto desde hoxe, como se pode valorar todo isto, no? Si esa participación, a creación dese marco, pois foi algo que se ve hoxe como positivo, no? Ou que ten eivas relevantes, no? Dicir, bueno, a mí me suscita esa reflexión e nese sentido pois eu a traslado. Eu creo que a autonomía foi un gran éxito colectivo, non teño ninguna dúbida sobre isto. E máis, creo que unha das cousas máis importantes que fixo foi crear autonomistas. É dicir, que en Galicia naquele momento había poucos, no? Porque había os que cuestionaban a idea da autonomía e os que eran indiferentes, basicamente. E hoxe, bueno, un ve os sondeos que fai regularmente os institutos de opinión e descubre que ali na comunidade autónoma onde hai máis apoio ao modelo autonómico en Galicia, no? O cal pois, non ten o seu valor, no? E sin duda a Lei de Normalización Lingüística, a Televisión de Galicia, o Consello da Cultura Galega, todas estas institucións son un valor, teñen un valor enorme e son fruto da creación daquela época, no? Pero, bueno, a miña pregunta, a miña reflexión é en que medida hoxe ten sentido, no? Porque naquele momento había unha persoa como Piñeiro que dirixía, había uns obxectivos claros, había a legitimidade que daba ter formado parte da oposición á dictadura, ao franquismo, no? Que tamén pois, permitía ter unha proxección diferente. Hoxe isto, eu non vexo que sexa facilmente operativo, digamos, esa idea de galeguizar Galicia a través da participación nos partidos, no? Que sexa tan operativo, no? Bueno, eu o deixaría aquí, aínda que creo que hai moitas outras cousas de interese no libro que merecería a pena discutir, pero seguro que os meus compañeros de mesa van a plantexalas e despois, en todo caso, pois, falaremos do que sexa. Vou logo. Bueno, pois moi boa tarde. Eu tamén procurarei ser breve, pero cando se dice isto nunca sé. Bueno, primeiro, grazas a Alejandro, que é o editor, grazas tamén ao autor, porque quería que estuviéramos aquí.
da xeneración do 61 e do 62, que non ten que ver coa do 45, e como se dixo, iso é importante, e logo intentarei explicar por que me parece importante. E tamén teño que explicar por que estou aquí, o sea, cun autor tan controvertido, porque tamén teño que decilo, e ten que ver co mérito do libro e co mérito do autor. Houbo que me preguntou, por que vas a eso? ¿No? E entón vou a explicarlo. Primeiro, porque, bueno, o editor mo pediu, e teño razóns para decirlle que sí, pero tamén porque me fixe un pressing por dous lados fundamentales, o lado da amizade local e o lado familiar. Entón non podía decir que non. E tanto a pertenza local como a Xinea están aquí moi presentes no libro, fondamente presentes, ¿no? E foi algo que tamén fui comprobando segundo fui lendo, evidentemente. É dicir, foi-me interesando moito máis do que eu esperaba, ¿no? E tamén por outra cousa que a mellor el recorde ou non, pero que aproveito para decir, e é que cando hai 31 anos aproximadamente fíxome un comentario breve pero moi agarimoso ao meu primeiro libro, que era a miña tese, que, bueno, que me quedou aí, non o coñecía de nada, e son esas cousas que, bueno, falou ben do que fixen, non de min, do que fixen, que a mí non me conocía. Entón quedoume aquelo tamén, Labregos Conciencia se chamaba, non? Quedoume aquelo, e, bueno, creo que unha mínima gratitude temporal tamén dáballe sentido que eu hoxe estuvera aquí. Xa decía eu que a forza da Xinea e da pertenza, xa o dixo tamén Xocas antes, Leiceaga, está moi presente en todo o libro, pero eu, bueno, digamos que é certo que as memorias non son abundantes entre nós, porque ninguén quere explicar o que fixo, non? Ninguén quere facer o que fixo Arthur Koestler, que é complicado, non? Sobre todo cando estabas nun campo e logo fuches a outro, o cal é o máis normal que lle pasou a todo o mundo nas democracias e, sobre todo, nas democracias que atravesaron o tempo da Segunda Guerra Mundial como a nosa, non? Nos falamos de nós, pero o importante era o que pasaba en Europa e no mundo. Aquí pasaba algo que pasaba ali tamén, non? E aí, unha das cousas que a mí me interesa como historiador, e como me puñeron historiador e me chamaron como tal, por eso me puñeron nos medios políticos, para disimular, supoño que como teño que falar e como tamén leo as cousas e leín este libro, para min hai unha, pero xa o dixo Xocas tamén, que está moi ben que fora antes porque ele é moi analítico, moito máis que a min. Unha cousa que me parece interesantísimo como historiador é precisamente en que medida o libro reflicte o trauma común, coñecido, do golpe, da matanza e da dictadura, non? Digamos que aquí non lle chamamos trauma a eso, e outro non o fai. En calquer outro sitio de Europa a eso lle chama trauma. Os xudeus lle chaman trauma. E, claro, nós pertencemos a unha cultura que prefire ser heroe que víctima. Vai con nós. Pero vivimos no mundo das víctimas e, digamos, no tempo no que a víctima é un elemento referencial. Non hai victimismo aquí de ningún tipo, pero eu como lector o que vexo son víctimas. Xente que sufriu unha situación que non teria sufrido se non ganasen os malos. Os malos dunha película de Hollywood, non? Que son os que mellor contan a Segunda Guerra Mundial, o anterior e o posterior. E o libro, a verdade é que está pragado disto, e xa foi mencionado tamén, non? É dicir, a min chamaba moito a atención a vinganza dos vencedores intrafamiliarmente, non? Aí hai dúas escenas tremendas, unha na casa, entre a avoa e o pai, para que el faga algo que é contrario ao que debe ser, que é afiliarse ao Frente de Xuventudes, e necesita autorización do pai. E esa escena está moi ben descrita, e non, sin floritura. O sea, cando un o lee, di, era así, efectivamente. Pero tamén un pode entender as razóns de por que tiña que ser así, por un lado e polo outro. E cal é o resultado que non vou contar para que o lean. Pero digamos que o que veun aí é a violencia capilar. O sea, unha violencia, estamos no ano 55, non estamos no 45, nin estamos no 36. Eu creo que esa escena é moi reveladora. Supoño que alrededor do 55, me imagino, que é o ano no que España entra na ONU, que tamén é moi revelador, porque é o ano no que se crean esa institución tan curiosa, que, por certo, deroume ganas de que alguén a estudie, porque non está estudiado a OGE, o Frente de Juventudes, a sección femenina, incluso mal
desde outro punto de vista, el Servicio Universitario del Trabajo, que moitos coñecestes, incluso participastes, pero non está estudiado esa institución dos colegios menores, que é algo que se crea no 55, que o crea Falanxe, e que ten que ver con que por que o autor acaba nun colexio menor e por que queren que se faga do Frente de Xuventudes. Non? E que, claro, é un elemento de captación, un elemento renovado, non? De captación masiva de élites, de socialización, de politización e de encadramento, sin o cal non podemos entender casi nada. Outra cousa é que logo aqueles acabaran do PC, pero a cuestión é por onde empezaron, non? Aí hai unha frase moi curiosa, non? Aquilo de cando teu pai che di deixache de ser camarada, non? Claro, pero para ser camarada, deixache de ser camarada para ser camarada, o cal tamén explica moito como foi aquelo, non? A mí dos colexios maiores me parece un fío moi interesante de onde tirar e non o vin nunca retratado tan ben como fas ti aquí, non? Tamén polo que decía Leiceaga, porque non sei, arriscaste na forma de expresalo e eres, digamos, natural, non adubías, nin... E logo en relación con isto tamén hai algo que me chama moito a atención e que me quedou leíno e logo volvín porque o repites varias veces e é como teu pai definía un fascista. E claro, eu nos meus traballos de historia atópome isto. Vémoseme á cabeza, por exemplo, como o pai do médico dos pobres do Incio, ao que mataron no 36, definía falaba dos fascistas, non? Un señor casi analfabeto e labrego, pero deixou escrito: o meu fillo mataron os fascistas. Claro, e a miña pregunta é: e por que eles falaban de fascistas? E por que les definían os fascistas? E a resposta é simple. Porque digamos o que digamos os que vivimos despois, eles coñeceron o fascismo. Sabían, teu pai era un señor de Allariz, do Partido Galeguista, e sabía, necesitaba definir o fascismo. Logo deixamos de facelo, porque o convertimos nun debate politolóxico, pero aquí está na memoria dunha forma prístina. Así o vexo eu. Que decir, o que me interesa eso é preguntarme por que teu pai facía esa definición, que tampouco a vou decir porque así a lei, non? Ou a dices ti despois que queres. Outra frase de teu pai que me parece moi significativa, que todos temos escuitado, pero hai que entendela no seu contexto e hai que entendela máis alá do que quere, máis alá das palabras, non? Que é falanxista pero boa persoa. E aquí teño unha pregunta, saltando, non? Que logo se queres respondela ben, e senón, pero que me intrígame por que quixeche ser guarda marina. Por que? Quixeche ser guarda mariña, non? Porque, en fin, supoño que terías, calculo que no 62, porque creo que non das o ano, deberías de ter 17 anos, e claro, a dúbida é se xa deixaras de ser camarada, ou aínda non, ou estabas en tránsito, porque claro, ti aí contas algo que ao final non contas, pero que lle pasou a moitos da tua xeración, que viñades dunha familia, sufristes ser fillos de vencedores, intentaron captarvos, tú ibas para gobernador civil, ¿no? Ibas para gobernador civil máis novo de España, así che decían na casa, pero ao final fixestes o que quixestes, ¿no? Todo ese tránsito xeneracional eu creo que ten así bastante interés, por eso de pronto te presentas a unhos xogos florais, xa escribes en galego, xa eres como teu pai, estableces esa, digamos, esa relación a que se refería Leiceaga tamén dunha forma moi ben descrita, moi interesante, ¿no? Bueno, a verdade é que me faz pensar bastante, vou acabando xa. Outro asunto que está moi permanente na túa vida, nos teus actos políticos e no libro, é unha idea que tamén eu creo que é bastante xeneracional, porque eu teño escuitado a moita xente da vosa xeneración e tamén da nosa, que é, en realidade eu non quero estar atado a disciplinas partidarias, non quero estar nun partido, nunha organización que me obliga a... E claro, nunca pensar hasta que leín este libro tampouco, pero a mí sempre había algo aí que non entendía. E o que me fai pensar, o que ti contas, é algo por outra parte normal. Os que vivistes clandestinamente a militancia política vivíades nunhas condicións moi exixentes, donde non había libertade de pensamento nin dentro das organizacións, porque non había fora.
e menos se era unha organización comunista, evidentemente. Digamos que hai un aliñamento forzado pola clandestinidade que vos leva a entender que se militades tedes que decir a todo que amén. Claro, eso non ten nada que ver, e aquí tamén falo como historiador, coa pluralidade ideolóxica e partidaria fluida que había antes do 36. Por citar un autor que te citas moito, e a min tamén me gusta, Ese mundo de onte, de Stefan Zweig, ¿no? Neste caso de onte, de antes do 36, ¿no? Porque ali a xente, bueno, tiña unha experiencia contra o que queremos moi longa de pluralidade política. Podían ser e cambiarse de partido e convivir. Non se mataban, Antes do 36 non se mataban. Ainda que nos contaron ás veces que sí, esa é a forma de contalo para justificar que no 36 tamén. Non se mataban. Por lo menos non se mataban tanto, ¿no? Porque en entreguerras se mataba moito en todas partes. E aquí fomos bastante precoces, por certo, en términos cronolóxicos. A memoria, como digo, o libro revela cousas de interese e faime pensar tamén me obliga a pensar sobre un asunto que é moi importante, que é a memoria, non? En fin, eu aos meus estudantes, aos meus alumnos falolles de memoria e de historia, da diferencia entre unha cousa e outra, da súa relación, de que a historia ten memoria, a memoria ten historia. En fin, son dous elementos. Ninguén falaba de memoria antes de 1968. Non existía tal concepto como hoxe lle damos. Non. Había un señor que chamaba Holbachs, que falaba desto dos anos 20, pero que o leían 4... Despois sí, e hoxe é moi importante isto da memoria. Non digo das memorias, digo a memoria. É moi importante. Pero claro, aquí o que nos encontramos é a memoria a que ti traes da tua familia e a túa mesma, é a memoria, non digo xa da democracia, digamos que paro no 81, ¿no? A anterior é a memoria subalterna, todas as memorias son frágiles, todas as memorias levan a inexactitudes. A memoria é unha materia complicada, moi útil, sexa individual ou sexa colectiva, ¿no? E inevitablemente leva, digamos, en traumas como que aquí se viviu, sempre a memoria dominante é a dos vencedores, non a dos vencidos. Incluso durante moito tempo, e isto xa explicou Walter Benjamin antes de que ocurrira, que morreu no ano 39. Bueno, non é por esta razón, pero hai algún, bueno, faz por exemplo referencia como creo que era o teu avó, xa non recordo moi ben, algún que fora castigado por ser dirixente do Partido Republicano Radical Socialista, ¿no? Que era un partido que non existía no 36, porque xa desaparecera e se formara Unión Republicana. Pero por que queda eso na memoria? Home, porque aquel partido, xa con ese nome, é moito máis fácil botar a culpa de que se chamaba Unión Republicana, que era unha cousa así. Que era como se chamaba entón. A maioría dos militantes daquel partido que viñan do Partido Radical Republicano pasaran e formaran Unión Republicana ou marcharan á Izquierda Republicana. É dicir, eran máis moderados, por decirlo de alguma forma, do que foran antes, ¿no? E rematando xa, a memoria agocha sempre tanto como enseña. É igual, calquera memoria, ¿no? E digo hoxe porque precisamente hoxe tiña que estar en Madrid na presentación dun libro na Fiscalía Xeral do Estado sobre un señor que vou citar simplemente para ver hasta que punto é coñecido ou nada, ¿no? Que era de Monforte, se chamaba Francisco Javier Elola Díaz Varela, foi presidente dunha sala do Tribunal Supremo, foi fiscal xeral do Estado durante a República, foi, bueno, caracterizado mesmo no xuicio cando o fusilaron no 39 como a mente máis preclara do mundo xurídico español das primeiras décadas do século XX. E casi ninguén o recorda. Non está presente en ningún lado, non existe, non hai... Bueno, pues, sí. En eso que chamamos recuperación da memoria, pois hoxe foi recuperado, ¿no? Quero dicir con isto que ás veces cousas moi importantes non están presentes e de pronto aparecen e poden volver a desaparecer, ¿no? Bueno, e logo aludes, e remato xa, no libro a un tempo esquecido, todo o tempo de antes é esquecido, tú tes a virtude de recordalo como ti queres. E
ti con ese outro, e faz ben. É dicir, é a túa verdade, non é toda a verdade, é unha parte da verdade, pero ti o recordas como... Pero hai outra cousa que recordas tamén que me parece moi revelador, que eu casi tiñas esquecido, e que me parece que retrata moi ben a vosa xeración e aquela época, e ten que ver con que todos queríades facer carreira universitaria. E iso está moi presente no teu libro, non? Incluso falas de Eiras, de Díaz, bastante, faz un retrato bastante interesante, non? Pero o que máis me chama a atención non é iso, o que máis me chama a atención era o teu esforzo vital, que eu recordo que daquela vivía en Ferrol, facían compañeros do meu pai da tua idade que traballaban en Telefónica ou veciños que traballaban en Astano ou na Bazán, da túa, por vir a Santiago a estudiar económicas ou historia ou o que fora, non? Ou relacións laborais, ou o que fora equivalente daquela, ou mesmo dereito, que era complicado, porque viñades a examinarvos, non? E ibades tirando como podíades. E tamén me parece moi xeneracional, é moi, digamos, moi digno de lembrar, porque parece que detrás daquele esforzo non quedou nada, e, sin embargo, algo que sí que non era de un nin dous, era de bastante, e ti mencionas algúns máis, non? E por rematar, porque tiña máis cousas, pero por rematar, falando do de Díaz, claro, de alguna forma veñenche a decir, alguén que foi tamén profesor meu, bueno, non foi profesor meu, don Ángel, non? E alguén máis che dice, bueno, te tiñan fichado, había, digamos, a idea de que ti eras o comunista que estaba aquí. E claro, é curioso, non? Tamén demostra en que medida, digamos, o réximen, en ese sentido, o réximen académico dominante, non entendía nada, non? Porque, bueno, na medida en que estou estudiando un pouco esa época, atopo de verdade quen eran os axentes. Os que tiñan os aparatos clandestinos de propaganda, os que nunca collía a policía, de diferentes organizacións. E claro, o primeiro que se dicen todos é nós éramos os mellor vestidos, os máis atildados e os que ninguén podía desconfiar de nós. En concreto estou pensando nun, por eso me veo a cabeza, que tamén fora mariño mercante e que tiña o aparato de propaganda, neste caso da UPG. E nunca o pillaron. E facía a mesma carreira que a ti. Pero en cambio en ti fixáronse e non eras eso e en el non. Bueno, eu casi o deixo aquí. Simplemente faz unha mención á oferta, que é un asunto que eu creo que a todos os que estamos aquí, a moitos de nós, escuitamos moitas veces contar, unha referencia á oferta que lle fan a Beiras, para que entre no PSOE, que ti escuitas cunha parede polo medio, e que está contada de moitas formas distintas en moitos sitios, non? E eu creo que esa é unha das ofertas. Digo porque a min soname a que me contou Reyes Mate nunha reunión da Internacional Socialista, volvendo de Bonn e de estar con Willy Brandt, no tren camiño de Frankfurt, donde Beiras lle dixo por qué non. Quer dizer que houve bastantes. Porque, como sempre, o pasado é poliédrico, hai moitas versións e hai moitos momentos, non? Conocemos algúns. Bueno, eu quedei compracido. Gracias. Ben, pois moitas gracias. Eu comenzo tamén dando as grazas a Ensenada de Cero Edicións, porque pois, para min é un placer estar hoxe aquí con a coincidencia de que somos todos moi bons amigos, algúns incluso pese a ser compañeros de facultade e de departamento, pero a certo é que somos coñecidos de antigo e vos amigos, para mí, polo tanto, é un grande placer. É certo, non sei se pola cuestión xeracional, pero é certo que é fácil que nos repitamos nos comentarios, algunhas das cousas que se dixeron tamén a mí me chamaron a atención. Quero tamén, por suposto, dar as grazas a Alfredo por terme convidado a estar na presentación deste o seu terceiro libro de memorias e, por suposto, a vostedes que teñen a paciencia pois, de escoitarnos hoxe falar aquí sobre a última publicación de Alfredo, A Conto do Político, que, como nas anteriores, tamén aparece en castelán a propósito de lo político. Eu, evidentemente, xa se dixo, estamos a falar dunha autobiografía, polo tanto, dun xénero, por definición, por natureza, subxectivo. O autor
ademais, neste caso non fai a publicación de notas antigas ou de memorias, ou non reconstrue, fala de memoria, e, por tanto, escribe o que recorda coa perspectiva do tempo. Non o fai nin para louvar a súa actitude, nin siquera fai algo que agora está tan de moda, que é a autoficción. Non estamos falando de autoficción, estamos falando dunhas memorias escritas desde o presente cara atrás e que teñen unha clara finalidade, que é expresar a súa opinión, e eu creo que isto el o reivindica. Foi unha cuestión que a mí me chama moita atención sempre que escoito destas cousas falar Alfredo. O que quere basicamente, o di non con estas palabras, pero o di varias veces explícitamente, exercer o seu dereito a ser escoitado. Isto o dino na páxina 15, non? É certo que Alfredo, permíteme, Lourenzo, que diga que é a primeira vez que estou na presentación dun libro en que alguén explica porque está. Isto é significativo. Alfredo repite moito a frase de Francisco Fernández del Riego, na que lle di o que opina del, que o problema de Alfredo é que non sabe estar, non? Isto o di en todos os libros, os que leron os anteriores o recordarán. Neste me parece que o repite en dúas ocasións. Eu, o que me chama a atención é esa sensación que ten el, que se a ten e que é certa, de que necesita ser escoitado, que necesita escribir e publicar e reunirnos para dar a súa versión dos feitos, non? Eu a primeira vez que oín falar, digamos, en termos politolóxicos do dereito a ser escoitado foi nas memorias tamén interesantísimas, eu creo que son moi recomendables para todo o mundo, as de Ignatieff, Fuego e cenizas. Ignatieff, nesas memorias, di que a primeira línea de combate da política moderna é precisamente o dereito a ser escoitado, non? Isto ven do inglés, do standing diante dos tribunais, que é o dereito á defensa, e Ignatieff insiste moito en que unha vez que alguén se lle nega o dereito a ser escoitado, xa non ten que debatir ninguén con el, non ten que refutar o que di literalmente Ignatieff que só hai que enxurrar a súa persoa, só hai que enxurrar o que son, non? Isto, digo como primeira nota da autobiografía, do terceiro tomo da autobiografía, chamou a atención pola relación que ten con algo que está de moita actualidade, non? Estamos ante unha persona que publica con moita frecuencia nos xornais, que publica libros con moita frecuencia, pero que ten a sensación de que necesita exercer ese dereito para ser escoitado. Isto é unha advertencia ao lector, non? A segunda é que estamos falando de escribir de memoria. El dixen que non é unha autobiografía na que se autolouba moito. Hai unha cousa de si mesmo que se autolouba, que é a memoria, e que ten unha excelente memoria en máis dunha ocasión. Nos, os que nos dedicamos á economía, menos xocas, que é moito máis sensato que a min, pero temos unha tendencia de xeneración e, por tanto, interpretar as cousas co que lemos no noso mundo, e somos conscientes de que os seres humanos temos sesgos cognitivos, perceptivos. Deronlle un Nobel a Kahneman e Tversky por isto. Eu creo que os sesgos cognitivos aparecen cando un escribe de memoria para atrás. Por citar algúns dos típicos, un que é moi propio, por certo, de Mariños, que é o que se chama o sesgo da ancoraxe, que unha vez que un ten unha idea dunha cousa non a muda, está anclado, non? Ancorado a esa idea. Hai aversión ás perdas. Este sesgo, Alfredo, consiste en que se unha persona, por exemplo, gaña 100 euros, ten unha alegría que é moi inferior á pena que sinte se perde 100 euros, non? Por tanto, que cando un perde algo ou cando un bota algo de menos, a dor que sufre ou a falta de utilidade que sufre é moi superior ao que sería ter a equivalente gañancia, non? Ou hai tamén, por exemplo, sesgos de confirmación, que é unha tendencia que temos todos a ver o mundo como queremos que sexa e non como realmente é, non? Alfredo non engana, porque en varias ocasións, eu creo que isto é un dos motivos que hai que poñer en valor deste libro,
que non engana e o di estas cousas, non? El non oculta que está explicando, o que recorda como viviu el, e ademais que recoñece que non ten por que ser o que pasou, sino que simplemente o que el recorda que viviu, non? Isto está xa no título, a conto do político, el fala da súa visión das cousas a conto do político. Na primeira páxina do libro hai unha milonga coa que se abre o libro, é unha reproducción da milonga del moro judío, non sei que Dios es el mío, é un dos párrafos, unha das frases da milonga, e ao longo de todo o texto o vai reiterando. Na introdución, na páxina 105, o que quere deixarlle a súa versión aos meus. Na 163 recoñece que ten memoria selectiva, e na 188 di que non é ningún axuste de contas, sino que é simplemente un descargo de conciencia. Bueno, pois isto é o que nos presenta Alfredo. E lonxe de quitar interés ao libro, como xa quedou ademais bastante ben claro polo que dixeron tanto Xaquín como Lourenzo, é que estamos ante un libro interesantísimo, por moitos motivos, non? Primeiro, como xa se resaltou, porque é o entorno dunha época. Alfredo máis ten a sorte de nacer no ano 45, co cal as décadas lle cadran estupendamente, non? Porque lle cadran do 55 ao 65, o desarrollismo e o final do franquismo 65-75 e o advenimento da democracia do 75 a 85, a consideración da autonomía do 85-95, non? E aí é onde rematan. E claro, é un cambio significativo que vive España, el vai contando as súas experiencias vitais, por lo tanto ten un valor historiográfico que creo que Lourenzo dixo ben claro. Empezamos coa España na que para unha familia de corte franquista parece que o obxectivo é que o rapaz que parece espabilado sexa o gobernador civil máis importante de España. Rematamos coa desaparición dos gobernadores civiles e que non sabemos quen é o subdelegado do goberno na nosa provincia, eu polo menos non o sei, non? Pero ese é o cambio, non? E o describe certamente coa súa magnífica pluma da que ninguén falou, pero que evidentemente está no libro, non? É a visión dun actor moi relevante. Alfredo é un grande observador e ademais que interactúa con grandes personalidades de todo este período, non? Tanto personalidades galegas, por suposto, todas as que poñen en marcha a autonomía, como de España, personaxes da transición, como do mundo, onde pois salienta fundamentalmente, que incide bastante nela, a cuestión da relación con Cuba en xeral e con Fidel Castro en particular. Entón, o libro é moi ameno porque ten moitas anécdotas e ademais dá unha perspectiva de certos acontecementos que lle poden producir choque ao lector. A min, sin ánimo de entrar en detalles, e partindo da base que a versión que el viviu e que evidentemente non coincide coa que vivimos persoas de outra xeneración, que estábamos, digamos, máis próximos a outras formacións políticas. Bueno, pois a min chamoume moito a defensa que fai da moción de censura que leva ao tripartito ao goberno. Di que é necesaria, isto é opinable, non vou entrar, que é legal, por suposto, que é democrática, tamén por suposto, pero di que era legítima. Bueno, en fin, isto é valorable, non? Pero fai pensar, non? Ou opinión sobre como se viviu as eleccións de 1989 e o traspaso de poderes, que tamén, bueno, pues, pode haber distintas versións, pero é importante que haxe unha, que é a do goberno saínte, non? Explicitada por escrito. Por suposto, aparecen as filias de Alfredo, non son partidarias, citáronse aquí algúns, como o Dr. Díaz, ao que, digamos, que define ben, pois que tamén tivemos a ocasión de coñecelo, pero aparecen filias, pois, Alejandrino Fernández, que fora profesor meu, ademais de Dereito Román na facultade, ao que creo que etiqueta moi ben como o noso Andreotti galego, e efectivamente era tal cual, a Barreiro Rivas, pero tamén a González Laxe, ou a Ceferino, ou no ámbito nacional a Alfonso Guerra, non? Do que fala, pese a todo, con grande respecto e con grande... recoñecendo moitas das cousas que non sabemos, algúns, e o que tivo Alfonso Guerra que ver nesa disputa quasi permanente que existe no socialismo galego entre ser máis leais ao que se manda desde a sede central ou ser máis federais e tomar decisións máis con carácter máis autónomo. Tamén saen as fobias,
tamén de todos os colores, estas as vou omitir, todo iso pois fai que o libro, que é pequeno, pois sexa moi interesante. E ten tamén algo moi interesante de testemunho da política, non? Porque creo que algunha cousa se dixo, pero creo que o libro introduce moitos temas. Eu creo que polo feito de ser unha memoria que se escribe cara atrás, o mellor inconscientemente, pois fala de cousas de tremenda actualidade, non? Eu vou citar algunhas, co ánimo simplemente de invitar a lectura do libro, non? A primeira, en un par de sitios, di que a literatura é política. Isto a min parece moi interesante. Di na etapa da militancia comunista que a literatura é unha práctica política, é dicir, que a literatura é un instrumento máis da loita política, neste caso contra a ditadura, pero cando falamos de Cuba aparece algo semellante, que cando lle fan persona non grata, entón aí o que di é que iso é unha derivación cultural da política, non? Entón isto é interesante. Eu creo que isto é unha aproximación á relación da política á cultura, que, bueno, pois que neste caso, ademais, decía Xocas que é importante o tema de normalizar as dictaduras e que notase moito, non? Efectivamente, polo problema familiar a franquista, pero tamén xa, digamos, na propia experiencia vital, a dictadura, neste caso comunista, pois tamén está moi no libro, non? Dentro do factor cultural, de que a literatura é política, é moi interesante o que reflexiona Alfredo, que viviu en primeira persoa todo o proceso de normalización lingüística. Eu aí salientaría tres cousas, tamén, insisto, con ánimo de ler e non de pisar, porque a primeira é que se arrepinte e di literalmente que se equivocou por apoiar a normativa do ILGA, e aí o deixo. A segunda é a preocupación pola caída de falantes, isto é compartido por todo o mundo, e despois ten tamén unha interesante anotación sobre os temas lingüísticos, unha intervención súa no Parlamento, que remata con Beiras entregándolle unha anécdota famosa, a paga do traidor. Era un debate sobre as normas lingüísticas, non? Digamos que isto, vencellado ao tema da relación entre cultura, literatura e política, parece moi interesante. A segunda consideración política, que me parece interesantísima, é a definición do fascismo. Eu a tiña anotada e valela, pero deixamos de autor si quere decila. A que lle di o seu pai, eu pareceme exemplar, porque é dunha sinxeleza abafante e é o que é o fascismo, non? Tal como se define. Simplemente, por darlle un pouco de continuidade ao argumento, eso nos trae algo que está sucedendo en España, que é o tema da polarización. É dicir, o xogar a bos e malos, e que non haxa zonas templadas onde algún fascista poda ser bo, non? Ou algún comunista poda ser malo. Isto é algo moi de actualidade que no libro, pois, a través desa figura do pai, eu anotara, Lourenzo, Xocas, o uso excesivo, non, do termo fascismo que hai hoxe en día, non? Tamén, non? Como o que decías ti, a banalización das dictaduras. Bueno, pois, iso é unha pasaxe estupenda do libro. Un terceiro tema político que me parece tamén moi interesante é o conflicto que ten Alfredo, que é unha persona que ven do mundo da cultura, pero que ten interese e participación na política, entre a forma de entender a moral no que é a vida ordinaria e o que é a política, non? Isto nos sabemos desde Maquiavelo que a política ten unha moral propia que non coincide coa moral que nos entendemos na vida ordinaria, non? Dei se desprenden cuestións, pois, que tamén eu lle teño escoitado a Alfredo ou lido moitas veces, pois que aprecia moito o ser humano no seu conxunto, pero non un por un, ou, por exemplo, afirma directamente que a moral é incompatible con ser un home de Estado, literalmente aí engade que para facer tortillas hai que escachar ovos. Isto é Maquiavelo puro. Digo varias páxinas despois, pero isto é unha maldade mía, di outra frase relacionada con isto, que di que Fraga é un home de Estado porque está dotado co xusto número de escrúpulos, que está dotado co número de escrúpulos xusto e necesario
para o exercicio de tal condición. A cuarta cuestión, que é moi interesante no libro de Alfredo, tamén é a cuestión nacional, non? Que está relacionado co que falábamos aquí de galeguismo. Alfredo é coñecido que estaba aliñado nas filas ingleses do piñeirismo e tamén se traduce pois unha clara distinción entre o que é galeguismo e o que é nacionalismo, ao que lle fai reproches, concretamente outra pasaxe moi interesante da historia contemporánea que el narra en primeira persoa o tema de Castelao, non? Cando chegou Castelao a Galicia. Por certo, outra cousa na que temos cambiado para ben, non? Recordando como foi aquelo ou como foi pois a última aprobación da lei do Panteón, non? Hai incluso unhas consideracións moi interesantes na cuestión nacional e do galeguismo que tamén recomendo, que creo que merecen atención, que son as relacións de Galeuzca. Alfredo está en contra de Galeuzca. Eu aquí teño que recoñecer que sentín moita simpatía cando li iso. Cando se falaba no proceso preautonómico se falaba de Cataluña, Euskadi, etcétera, e que nos éramos etcétera, non? E que seguimos sendo etcétera en Galeuzca. Isto que debemos de ser nós. Isto eu estou de acordo, sobre todo tamén desde unha perspectiva contemporánea ou actual, non? A cuestión nacional, el declarase saiu estes días en todos os periódicos, tampouco pisar nada. El defende a idea de Galicia como unha nación cultural e pois non considera que sexa políticamente nestas circunstancias ou sexa realista pois entendela como unha nación políticamente considerada, non? Un quinto tema que aborda Alfredo tamén é que é interesante o da desafección política, non? Ele o manifesta como unha preocupación polas xeracións que virán, pero critica a partitocracia, aquella unha explicación ao principio da transición, aquela famosa sopa de letras, critica a partitocracia, critica, eu aí tamén teño que recoñecer que coincido moito con el, critica que a extracción das élites políticas españolas actual proceda basicamente das escolas de verán dos partidos políticos. En cambio, pois, tamén abre debates interesantes que se mencionaron, como o da posición do diputado. He de decir que eu non me dou por aludido, pero que a descripción que fai dos parlamentarios un pouco exagerada, non representativa do que fan todos os diputados, que fan algo máis que quentar o sillón ou apretar o botón e non sempre correctamente. Pero aí eu sí que creo que aí ten Alfredo unha concepción un pouco antiga do parlamentarismo, non? O parlamentarismo racionalizado exixe esas cousas. É imposible humanamente, literalmente imposible, en calquera cámara legislativa saber todo o que se vota en todo momento. É imposible. Isto podía ser, ao mellor, en parlamentos do século XIX, ou podía ser incluso no Parlamento Autonómico dos primeiros legislaturas onde apenas hai competencias, non? Hoxe en día é imposible que alguén saiba de microhongos marinos que impiden que se poda coller un marisco e ao mesmo tempo pois que saiba de si unha partida do gasto está ben executada ou non. Eso sería imposible, non? E, por tanto, é certo que hai un cambio que el critica, pero bueno, que no seu contexto tamén explica o tema da desafección política, non? A última consideración que faría que trasluce o libro como consideración política é que Alfredo é pesimista sobre Galicia. O libro traslada moito pesimismo, non? Eu creo que depende isto máis que nada dos sesgos eventuais que poda ter de ancoraxe ou de confirmación, pero o certo é que, bueno, pois fala incluso do paulotino deterioro do proceso autonómico, fai unha descripción da evolución recente da economía galega que eu creo que non é xusta, dá unha sensación certamente de destrucción total no ámbito agrario, no ámbito financiero, no ámbito dos hosteleiros,
e así sucesivamente, non? Bueno, isto eu creo que aí efectivamente non se corresponde cos datos reais, eu creo que a autonomía así foi unha historia dun éxito e que certamente hai datos obxectivos que nos fan ver que nos aproveitamos ben a autonomía. E eu digo como período histórico, con independencia do goberno que tivésemos, non? Os datos de renta per cápita, de PIB per cápita, de converxencia coa economía española, os datos que temos de sanidade, a suba que houve no período autonómico digo por ir aos casos directos, simplemente da expectativa de vida que se traduce no número de hospitais, no número de centros de saúde, no número de médicos. Comparamos todo isto co período autonómico e non hai ni siquiera unha comparación con países que non tiveran o proceso autonómico ao mesmo tempo, e que foi partir de moi atrás para estar moi diante na educación, non? Eu creo que hai motivos para sentirnos orgullosos do desempeño da autonomía con independencia dos gobernos que houvese, e que me parece que é demasiado pesimista decir que estamos nun deterioro. Aunque mellor o deterioro se pode entender centrándonos en Galicia, pero non tanto no desempeño en Galicia como na situación política xeral, onde efectivamente estamos vivindo tensións, deterioro das democracias que son evidentes e que incluso nese ámbito eu creo que Galicia está mellor do que está o conxunto de España. Bueno, finalmente, para concluir, pois eu quero decir que Alfredo aquí insiste moito na importancia dos consensos, dos acordos, fai un eloxio da transición que é tamén moi interesante na página 99 seguintes, e fala de algo que tamén creo que é moi importante, da política como continuidade. Isto fai no fío de algo tan sinxelo como carne xove, non? É dicir, que é algo que se empeza na Consellería cando está Alfredo e que vai crecendo co tempo e que cada un que chega lle cambia o nome para que parezca que é algo novo, pero que no fondo que vai demostrando como algo tan sinxelo como un carné o que fai é ver que a política é continuidade, non? Finalmente, estamos diante dun home de éxito, non? El o di, é de éxito literario, ten premios varios, non ven agora a conto citalos. O balance da súa xestión, aínda que sexa feito por el, todos recoñecemos que é un balance visible, evidente de forma literal, porque se un paseo por Santiago, pois ve o Auditorio de Galicia, ou ve o Centro Galego de Arte Contemporáneo, ou ve o Estadio San Lázaro, non? Por tanto, é certo que é un home de éxito, que é un gran observador, que nos trae aquí as súas lembranzas desde hoxe, co cal ten unha interpretación tamén moi interesante desde o punto de vista actual, e non só desde o punto de vista histórico. Eu o que creo é que tamén trasluce, xa nun plano máis personal, algún dos sesgos que acompañan a Alfredo, que sabemos os que o coñecemos, particularmente o da aversión ás perdas. É dicir, Alfredo, eu creo que valora, aínda por riba da media, moito máis unha pequena perda que as grandes aportacións ou as grandes gañantes que lle fixo o país e que están perfectamente manifestadas no libro. Finalmente, eu disfrutei moito lendo, creo que os tres coincidimos niso e, polo tanto, invitamos a todos a facelo. Non me está gastando que te van a chamar moitas veces. Non me está gastando que te van a chamar a moitas veces. Don Alfredo, agora ímolo escoitar, xa que quere... Don Lois, moitas gracias. Bueno, a mí o que me cumpre despois desto é dar as gracias a xente por asistir, os amigos por asistir, os compañeros de mesa pola súa xenerosidade e pola súa lectura do libro, que produce as sensacións que a min, no momento de escribirlo, me gustaría que se producisen neste momento. Se producen, co cual eu voume moi tranquilo a este respecto. Entón, eu non sei que podo decir. Agora, a parte de gracias, se acaso responder porque a túa pregunta, porque non me gusta nada deixar as cousas sin resposta. Por eso escribín estos libros, porque efectivamente
teño unha personalidade controvertida, non son un tipo fácil, que vamos facer. Pero as cousas son como son. E entón, eu respondín ás preguntas que non se me fixeron nos momentos precisos e carguei con sanbenitos importantes, e cargo. Bueno, non ten remedio, pero xa a estas alturas do campeonato tanto me ten un arre como un xo. Entón, pois, descargo esas respostas nestes libros e quedome máis tranquilo con Pepe. Bueno, por que eu quixen ser subguardia marina? Pois vou explicar. En vida do meu pai, a miña familia pasou certas calamidades que che fan contemplar o mundo dunha maneira concreta. Aquí houve un tempo que parece ser que para ser intelectual e para ser escritor, pois había que ter unha procedencia proletaria. E se contan as penalidades, pois, da xente, non, meu pai era mariñeiro e tal. Bueno, pois resulta que despois o pai, coño, tiña 3 barcos. O meu pai era albañil, pois, pero promotor, que é outro nivel, non? Entón, eso permitiulles a moita xente, afortunadamente, ter carreiras que os pais non tuveran. Eran homes de gran valía no laboral, en fin, de todo personal e de todo tipo. Pero eu pertenecín a unha familia dun represaliado político, con un entorno familiar, bueno, pois, que non era de nivel proletario, nin moito menos. E pasamos as canutas, era o que naqueles tempos se chamaban pobres vergonzantes, é dicir, xente que tiña un nivel social, pero que non tiña o respaldo que lle permitía. Pasamos moitas calamidades. Algúnas calamidades, tampouco hai que exagerar. Entón, eu vivía en Pontevedra, ao lado estaba a Escola Naval, e a min gustábame moito o mar. Eu quería ser mariño. E o máis rápido era ser mariño na Escola Naval, que ademais ofrecía unha cousa que a min me pareceu imprescindible, que era que tan pronto ingresabas, a túa familia facías de cargo dos uniformes, do coste dos uniformes, pero empezabas a cobrar un soldo xa. O sea que iba a estudiar cobrando. E iba a estudiar para ser mariño. Afortunadamente, os exámenes eran eliminatorios, duraban 1, 2, 3 meses, e eu cheguei ao segundo mes na oposición. E era case preceptivo que se chegabas aí o ano seguinte entrases. Digamos que era costumbre. E cando saliron do primeiro mes e medio de estancia na Escola Naval aqueles compañeiros de preparación do ingreso, pois alá fomos os que non entráramos a preguntarlles como era a cousa. E eu dixen, como vos sentides sendo mariños? E dixeronme, nós somos mariños. Anda, coño, entón que sodes? Nós somos militares. Bueno, seredes mariños militares. Non, somos militares mariños. Entón, aquilo a min chocoume, fíxome reflexionar moito. E pasei un par de noites dormindo malamente, non? Dándolle voltas, hasta a primeira noite dándome conta de que eu non servía para militar. Eu non podía entender a vida nunha disciplina militar. E na segunda, e como lle explico eu isto ahora aos meus pais, porque aquilo costara cartos. E por fin decidinme a decirlle ao meu pai, mira, desme que perdonar, pero non vou seguir isto. Meu pai, que nunca puxera a máis mínima condición nin crítica negativa a miña opción de futuro, deu-me un abrazo e dice, coño, non sabes que alegría me das porque non sabes o dolor que era para min ter un fillo militar de Franco. E entón, que vas facer? E dice, coño, pois, eu o que quería era ser mariño. E vai haber outra vez exames de ingreso na Escola de Náutica da Coruña. Voume a Coruña.
E estudei Mariño por libre, excepto o último ano, e dando clases particulares, que era a maneira de axudar en casa. E, cando xa empecé a navegar, empecé a examinarme por libre todo eso contasei, pero a razón fundamental é que é moi simple, pero tiña 17 anos, así, é que eu quería ser mariño e non costar cartos na casa. E o que resultou é que non quería ser militar. Pero ao teu tío non lle gustou tanto a idea. Non foi o meu tío, foi a un irmão dun tío político meu, que sale tamén aí moi reflexado, e que o atopei decían que era o segundo cerebro despois de Alonso Vega en represión de guerrillas urbanas, inteligencia, non sei que, e era coronel da Lexión. E atopeino na Coruña. Que faz aquí? E dixo, non, viño a examinar de ingreso na escola de náutica. E dixo, como? E dixo, pero tetes que entrar na escola para o ano que ven. O ano que ven entras seguro en Marín. E dixo, sí, pero non quero. Pero por que? Porque non sirvo para militar e non sabía que eu non sabía que eu non servía para militar. E entón quedouse tieso e dixo, non sabes o disgusto que me das, porque tiña unha ilusión enorme que teu pai tuvera un fillo militar de Franco. E non o volvín ver na vida. Era irmão de meu tío Daniel, que alguén que está aquí pois foi alumno del tamén nun colexio menor, porque na política galega é un traballo a facer. Que cantidad de políticos de esquerda e dereita, máis de esquerda, saímos dos colexios menores. A nómina é grande e éramos moi poucos no colexio. Así que eso está por ver. Pois espero que quede explicado por que eu quería ser mariño. Despois é certo que escapaba cando navegaba nun transatlántico, cando existían transatlánticos, agora morreron, eu asistín á súa morte dos transatlánticos, eu viña a ver a quen foi a miña primeira muller e nai das miñas fillas maiores. E ás veces escapaba porque se decías vou ver a moza Santiago, os compañeros se fungaban, o capitán non lle gustaba. Pero se dices que vou a ver se dando a entender que vas a facer unha golfería ali polo papagayo, entón non había. Eu viñame a Santiago viña de uniforme. Aí está Prefecto Conde, que máis dunha vez me dixo que me recordaba de uniforme, claro, non relacionaban como lle pasaba a Paco del Riego cando lle aparecía en Galaxia para ver que coño pasaba co meu primeiro libro, aparecía un tipo vestido de militar e claro, non distinguía. Nós non levábamos coca na boca manga, por iso ser mariño de guerra non había coca, non? E nós íbamos con ancliña e tal, en fin. Creo que así contesto. Total, que moitas gracias repetidamente ao meu editor, lóxicamente, a Pastor e a Luís por esta acollida. Eu non iba a decir a todos ustedes, a todos vos, porque aquí o que vexo son caras amigas. E xente que conviviu comigo, ou eu con eles, no goberno, e que teñen unha visión das cousas. Aprove que eu arrastro no San Benito desde que guerra me converteu. Guerra non exactamente, o conto aí e non o vou contar aquí. Pero o país, logo de estando en Cuba con Fraga, publicou en portada a 4 columnas, con foto incluída a min, lavando unhas maletas detrás de Fraga, e que hace un intelectual de izquierdas en maletero de Fraga. Como comprenderedes, a min aquilo fundiume, como persona, como escritor, de maneira que eu sobrevivín como persona e como escritor, porque me pechei na casa e dixen a escribir, que é o que me pode redimir a min. Escribín moito, pero tuve unha sorte inmensa de que Tabani decidira traducir o Grifón, de que o Grifón fora a mellor novela estranxeira daquel ano en Italia. Apareceu despois Roy Bolan, moi ben en Australia. Apareceu despois Elena Cernova, e teño 11 libros
en ruso. Non é moi habitual que un escritor teña 11 títulos nun idioma distinto do seu, e eu sobrevivín desa maneira, pero o daño que me fixo aquel comentario de guerra foi terrible. Tan pronto cheguei de Cuba, chamei e dixo, oi, Alfonso, temos que falar, porque como eres capaz de decir eso sabendo, e como sabías, que eu iba a ir a Cuba e insistindo en que fose como fun. E agora preguntaste eso. Eu non dixen nunca eso. Desmínteo. E dice, non podo facerlle iso ao meu partido. Coño, pero podes facermo a min, que son o teu amigo, e que aguanto as que te aguanto ali. E aí rompimos as amistades hasta que houve... Claro, eu hoxe pregúntome como lle podía non facer daño ao seu partido naquel momento e comparo eso coas actitudes que está tendo respecto do seu partido actualmente. Pasan desapercibidas ou non, pero a él non lle van a afectar na mesma medida na que me afectou a min o seu comentario e a súa actitude daquel momento porque nos considerábamos amigos. A cousa dixe moi pronto. E non aburro máis, lean o libro, que o lede o libro, se queredes, que aí veñen esas cousiñas e outras. Gracias. Prou. Pastor vai falar. Pastor. Porque esta xente tamén quer falar. É moi breve, moi breve. Gracias por estar presentes. Era anunciarles que mañán estades invitados, se queredes, a unha presentación dun libro, As sagas empresariais de Compostela, que edita o Consorcio de Santiago, aquí a 7:30. Temos tamén mañá un curso online sobre xornalismo contra a desinformación e a verificación impartido por Vivian Rangel, experta en educación mediática, de maldita.es, eso é por internet, vale? E os venres emitimos a 7ª entrega do noso ciclo Os xornalistas e o cine, que a película Nightwork, un mundo implacable, de 1936, de Faye Dunaway e William Holden, que é un pouco sobre a ditadura terrible das audiencias na televisión americana. Moitas gracias por asistir e a todos vostedes tamén por participar en esta presentación. Gracias.